Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. O grupo cultural Nós, a xente do redor, confórmase con xentes que dominan distintas facetas das artes. Literatura, poesía, as distintas variantes das artes plásticas, as artes derivadas das novas tecnoloxías, a fotografía e tamén as de interpretación e escénicas, incluída a música. Hoxe, porei voz a dous compañeiros mestres da nosa lingua. Por unha parte, leerei un precioso poema da polifacética escritora, poeta e pintora María Victoria Berjano Cid, que no número 16 da nosa revista regálanos co título de O Couto, meu barrio. Tamén neste número 16 o magnífico poeta coruñés Carlos Abeledo nos envía dous preciosos poemas dos que porei voz ao titulado Lugo. De María Victoria, O Couto, meu barrio. Espléndido, puxante, grandioso couto, onte, hoxe, sempre meu querido barrio. Polas túas rúas percorrín miña tenra nenez. Por elas, o fulgor dos meus xuvenís anos. Nelas, este agora luminoso atardecer, este dourado solpor ao que me conduxo a vida. O sereo outono ao que os meus días arribaron baixo o leito, baixo o teito do teu ceo, e aquí seguirei morando. El cobixarame ata que o tempo trace meu confín. Deica a hora na que acordes de despedida quente. Amote, couto, ámote o teu aroma, túa efervescencia, amo teu aire, túas xentes e o alento da súa cordialidade. Nos nomes das túas arterias, desas palpitantes vías que vigorosamente latexan, proclamas a grandeza da arte. Preguas a xenialidade de artistas de tantos talentos que no manexo de pincéis, cores e trazos, acumes de prodixio coa súa maestría elevaron. Eses que xestaron inmortais obras na nosa patria. Destilas monumental arte nas túas igrexas, na capela do Santo Anxo de neogótica fachada, maxestuoso templo a un rexio palacete acosado. Arte no votivo e soberbio santuario da Virxe de Fátima, que imán cada primavera, cada 13 de maio, que atrae inxentes correntes de fonda devoción. E no colofón do seu piadoso novenario encandilan con velas seu fervor mariano. Meu querido barrio, coñecinte diminuto, e viron meus ollos como copiosamente medrabas. Síntome feliz ao respirar túa calidez, gozosa de respirar esta túa atmósfera vibrante. Grazas, María Victoria. De Carlos Abeledo, Lugo. Eu son un camiñante. Na miña casa gardo pedriñas dos camiños, brancas, pretas e tamén doutras cores, que fun recollendo pouco a pouco nas praias, nos montes, expostas nun andel como un tesouro, e que vanme marcando o tempo. Teño unha que non está labrada, mais pode ser residuo dun canteiro, recollida ao pé dunha muralla,
das máis grandes de todas as romanas, que me lembra o cerne dos camiños, a lucus que alumeou Galiza e de Lugo actual é inmorrente. Grazas, Carlos.